Quedan 2 semaniñas para a noite boa, máis ou menos. Pero na hora galega xa é Nadal, mirade, xa estrenamos a nosa decoración. Ti xa escribiches as cartas? As cartas ao Papá Noel. Eu ainda non. Non? Vou sempre, sí, a última hora, María. Non teño moito que pedir tampouco. Pois cativos polo menos. Terán que axudar a eles. Eles xa escribiron 3 ou 4, non sei cantas levas. Home, por favor. Carai, que fartura. Home, por favor. Eu sei que hai xente como os teus rapaces que xa foi escribindo porque non lle falta ilusión, pero que a veces os magos necesitan aí un empuxonciño, unha pequena axuda para que eses agasallos cheguen a todo. Pois isto consígueno, por exemplo, en Vigo, coa asociación Stop Vigo, precisamente. Eles levan a cabo unha fermosa campaña cada ano que se chama Cada neno un xoguete. É unha campaña de donación para que ningún neno este Nadal quede un agasallo este Nadal. Así é, María, porque tanto Papá Noel como os Reis Magos pois sempre agradecen unha axudiña. E isto é o que fai cada ano Stop Vigo, para que todos os nenos en situación de vulnerabilidade podan ter un agasallo durante o Nadal. Nós tamén doamos, hora galega. Hola, moi boas, Carlos. Aquí che traio uns xoguetes de parte do Hora Galega. Moitas gracias. Estábamos esperando por vos. Genial. Ai, que bonito isto. Que che parece se falamos un pouco e coñeces un pouco máis o local? Imos dar unha volta, vamos. Vale, perfecto. Carlos, pero é increíble a morea de xoguetes que tedes. Cantos xoguetes tedes agora mesmo? A ver, aquí arriba uns 9.000 e temos a un almacén onde temos xa preparados outros 2.000 xa para a saída. Isto foi unha cousa que naceu da man de Miche Salgado, de Gustavo López, dos futbolistas, que eran amiguetes, ese ano eles compraron xoguetes e tal. Recordo que creo que foron 900 xoguetes, unha cousa así que conseguimos daqui na entrega. E ano pasado dimos 23.000. 1 de outubro empezamos a recoller xa. E atacando se pode traer aquí os xoguetes que se queiran doar? Ahora mismo, aquí ao almacén central, os puntos de recollida, podes traer hasta o 23 de decembro e despois de Navidades seguimos hasta o 4 de xaneiro. Temos 30 puntos de recollida solamente en Vigo. E a novedade que temos que o cantante Dolce ha instalado outros puntos de recollida en toda Galicia, en Lugo, en Coruña, en Pontevedra. Estamos con Dolce. Dolce, falábanos Carlos que ti este ano és un artista que decidiu pois colaborar con Cada neno un xoguete, non? Sí, este ano, bueno, xa que teño bastantes seguidores nas redes sociais e demais, pois que mellor que reunir a todos e facer esta gran labor e axudar a Cada neno un xoguete para que este ano pois haya máis xoguetes que nenos ao que ahora repartir. Nós tiñamos un local fai moitos anos e tiña varios xoguetes a título persoal e leveillos e fixemos unha pequena amistade e cando falei con Carlos dixome no, eu solo por ahora facémolo en Vigo, temos o almacén aquí e dixen, Carlos, solo en Vigo? No, temos que facelo ao grande, eu sempre que fago algo, o fago ao grande. Para que nas casas o saiban, se queren doar xoguetes, que fai falta? Que requisitos teñen que cumprir? O único que pedimos é que os xoguetes ten boas condicións, que o xoguete sirve para o neno deles e sirve para outro niño. A poder ser non bélicos, porque aparte aquí nos acompañamos, se te fijas nas mesiñas, todos os xoguetes levan un libro. Temos aquí o caso de xente que ha habido a recoller xoguetes e ahora están con negocios montados e son puntos de recollida nosos e están participando tamén na campaña. A ver, Begoña, ti é a vicepresidenta da asociación. Por que crees que é importante concienciar a xente de que hai que doar sobre todo xoguetes no Nadal? Hombre, porque hai moita necesidade, moitos nenos que necesitan e que non teñen por que pasar un Nadal sen ilusión. Aquí amosamos o noso xoguete xa envolto. Falta o lazo. Falta o lacín e xa está, rematado.